te olvides que en las interpelacións a os 10 minutos rematamos. Sí, ¿vale? Sí, xa me acordo, sí. Sí, xa sei, sí. Boas tardes, señora conselleira. Benvida de novo. Ben, señora conselleira, presentamos esta interpelación ao goberno despois de terse publicado o informe que emitiu o CES o pasado día 6 de xullo e, a verdade, con unha memoria sobre a situación económica e social deste país que nada ten que ver co relato que están construindo vostedes. O que indica todas luces que ou o relato do Partido Popular da recuperación económica e social é falso ou realmente vostedes están vivindo directamente noutro planeta, porque, insisto, o informe que é extenso, dende logo, digamos que fai unha emenda á totalidade ao goberno de Alberto Núñez Feijóo. Non fai falla a oposicións, non que simplemente cada un dos puntos en cada unha das materias que explicita o informe é demoledor frente a acción ou, no seu caso, a inacción da Xunta de Galicia e, particularmente, o gabinete que vostede atende. Efectivamente, o relato é falso, porque nin hai recuperación económica e social, como din vostedes, nin siquiera Galicia, como foi a camiseta que se puxo o señor Feijóo, non é un bo xestor, é falso. O que sinala o CES é que xustamente temos en casi todas as variables económicas e sociais un diferencial negativo co resto do Estado. E a mí me gustaría que vostede, hoxe que tenga aquí a oportunidade, nos explique por que Galicia vai moito peor en termos de tal de paro, en termos de protección social, en termos de crecemento económico do PIB, en termos de desigualdade, en termos de pobreza e demais, porque imos bastante peor na comparativa que o resto do Estado. E efectivamente, señora conselleira, claro que non hai recuperación económica, non a hai. A única recuperación económica que hai realmente para o Partido Popular é a recuperación do IBEX 35, que están saqueando e gañando beneficios a mansalva. Pero realmente, como reflicte o informe do CES, dende logo, neste país, en Galicia, soamente estamos diante dunha profunda fenda social que leva o nome de desigualdade. Efectivamente, o CES indica que as súas políticas ortodoxas, radicais, no que atinxe a sermos neoliberais a ultranza, temos varios exemplos neste hemiciclo nas bancadas do Partido Popular, están conducindo ao exterminio do pobo galego, da nación galega, en definitiva, dos traballadores e traballadoras deste país. E certamente o CES é demoledor. Nos indica que esa recuperación económica é absolutamente feble en relación coas medias estatais, tan só, como supoño que coñece, o 0,4% neste país. Mesmo día o CES, non hai recuperación económica, nin esa repercusión chega, e cito literalmente, nas condicións materiais da vida da xente do común. E mesmo día o CES, e non son eu, que a comparativa coa media estatal é un debe moi negativo para a Xunta de Galicia, para vostede e para Alberto Núñez Feijóo. Tamén dá datos demoledores que teñen que ver co diferencial negativo. A formación bruta de capital nos nun 1,3% e a media estatal no 3,4%. Fala do reparto desigual da carga da crise e dío CES, a crise a están a pagar os traballadores e traballadoras galegas. Non o están a pagar os que máis teñen, os que máis deben de aportar e os que son responsables da crise. Mesmo nos sitúa, como ben sabe vostede, como unha man de obra claramente barata, tan barata que estamos pola cola, as horas, o prezo das horas traballadas vai efectivamente na cuarta posición, perdendo o ranking e cada vez, insisto, máis baratos para as patronais deste país, para as que vostede tamén traballa. Por certo, chámalle a atención a vostede e a conselleira que tiña que estar dimitida, a señora da privatización masiva de sanidade, e fai un chamamento á Xunta de Galicia. Por favor, dioces, invistan máis recursos públicos en educación, en sanidade, en promoción, en protección social. Eso que se carga a protección social e esas políticas públicas activas que vostede dinamitou completamente. Isto o di o CES, non o di o Grupo Alternativa Galega de Esquerda, que somos moi vehementes e somos moi belixerantes contra o goberno da Xunta de Galicia. Mesmo nos está a dicir que hai inacción na parte regresiva da crise por parte do seu gabinete e da Xunta de Galicia. O di o CES nos está dicindo que imos cara atrás e as súas políticas non somente non axudan, sino que afondan
respondan na situación de crise na que temos. É dicir, que non son válidas, como din todos os economistas e mulleres economistas deste país. Sinala algo do que vostede nunca quere falar. A poboación activa, señora conselleira, menos mesmo o Consello Económico Social, pon en alarma, manda un SOS para esas persoas que teñen o nome de mocidade, 15.000 persoas que perdeu Galicia, di o CES, no último ano, e mesmo tamén esas persoas que estando o di o CES, causalle risa, señora conselleira, pero eu non me invento nada, con ler o informe estou citando literalmente o que di o CES. Non é unha versión de Alternativa Galega de Esquerda, e di exactamente isto, que perdimos 15.000 persoas novas, fundamentalmente, entre a barreira dos 15 aos 39 anos, señora conselleira. Igual dálle moita gracia, a mí non me dá ninguna gracia o que di o informe do CES. En segundo lugar, alerta sobre a desprotección social e as persoas que están no desemprego na barreira superior aos 45 anos e tamén aos parados e paradas de longa duración, a pesar de que saben que vostedes mesmos, o Partido Popular, tiveron que cambiar o propio concepto de parado de longa duración. Efectivamente, a grande estafa das caixas de aforro de Galicia, a grande estafa da venda, malvenda por parte de Alberto Núñez Feijóo, e efectivamente que o crédito non flúe, nos siga a indicar o Consello Económico e Social que os autónomos, as pequenas empresas, as pymes e as empresas en xeral en Galicia, non chega a elas ese financiamento do que vostedes presumen, ou non vostede particularmente, o señor Feijóo de xeito moi particular. E sobre todo nos alerta do que está pasando no sector enerxético neste país. Non llevo a citar, non? O que están vivindo Alcoa, Megasa, Suma e Sigue, o que están vivindo os traballadores e traballadoras, e mesmo o risco de desaparición destas empresas. Ou mesmo eses informes públicos que hai nos que nos din que un factor de diferencial negativo potentísimo xustamente para as empresas deste país é o prezo da enerxía. Tamén que llevo a dicir o que di o propio informe, señora conselleira, a min me gustaría ser portuguesa. Ainda que as medias seguro que o somos. Pero xa nos gustaría que este país tibera os niveis de investimento público en I máis D máis I. Sinala o Consello Económico Social que é tremendo o factor regresivo dende que chega o Partido Popular, pois nada máis e nada menos con ese recorte de investimento que, como sabe, no día de hoxe é o 0,86%. Insisto, xa nos gustaría ter o investimento para desenvolver este país que ten Portugal, que está perto de nós. Alerta sobre a calidade de vida e de benestar social e atende con gravidade o CES a problemática da pobreza infantil, ao déficit de cobertura de desemprego existente, o risco de exclusión social das persoas desempregadas que non van ter posibilidade de desenvolverse como seres humanos. Señora conselleira, eu supoño que vostede algo me ten que dicir do que vai facer, porque non sei senón para que a temos, sinceramente. Non sabemos moi ben para que. E mesmo tamén féalle a conducta a vostede mesma respecto da opacidade e desa longuísima tramitación que viven as persoas que non teñen nada que levarse a boca, como son as persoas que tramitan a risca. Entón, señora conselleira, nos nesta iniciativa formulámoslle 23 cuestións que eu vou leer, para que a ver se vostede das 23 alguna concreta me contesta. A primeira, o que atinxe que ten un apartado o informe respecto do retroceso de calidade tamén nos traballadores e traballadoras públicas. Señora conselleira, vai derrogar a lei 1/2012 de 29 de febreiro que, como sabe, ataca masivamente aos traballadores e traballadoras públicas? Supoño que non ten sentido, porque se hai recuperación económica, non terán por que seguir sufrindo as consecuencias da crise os funcionarios e funcionarias públicas e os traballadores públicos, que non ten nada que ver nesta cuestión. En segundo lugar, van a recuperar os niveis de orzamentarios, polo menos os que tiñan antes en educación e sanidade, como indica o CES. Eu casi... Sí, vale, vale, perdón, que son 23, pero nada, os ten a señora conselleira. Van a desenvolver políticas activas en conciliación familiar. Hai un apartado moi interesante, señora conselleira, sobre o que di da conciliación laboral e familiar respecto do que atinxe a vostede. Moi interesante. Todo o que cacarean todos os días respecto á pretendida conciliación familiar, e eu insisto, Consello Económico Social, que non é da Alternativa Galega de Esquerda. Que medidas van a implementar
para que deixemos de reducir a poboación activa. Que medidas van a executar para superar a situación da xuventude no mercado laboral? Que medidas van a desenvolver para incrementar a taxa de cobertura por desemprego? Que medidas vai a acordar a Xunta para proteger o colectivo das persoas traballadoras de longa duración e mesmo superiores a 45 anos? Como van a reinsertalas laboralmente, señora conselleira? Cales van a ser as melloras da Xunta de Galicia para os riscos laborais? Como sabe, incrementouse, remato, señora presidenta, non podo continuar, un 23% a sinistralidade nos casos de siniestros de morte, señora conselleira. Eu supoño que a vostede algo lle ten que importar. Por tanto, das 23 cuestións, se é posible, por favor, contéstenos algunha delas. Nada máis e moitas gracias.